Para entender o que chamamos feminismo en Antolín Faraldo, debemos coñecer un pouco outra figura da historia galega, a do seu idolatrado Padre Feijóo. Benito Jerónimo Feijóo y Montenegro foi un monxe benedictino nado en Ourense en 1676. Consagrou toda a súa vida ao estudo e á docencia, convertendo a súa obra nun referente da ilustración europea. Aos 59 anos de idade publicou un texto titulado Defensa de la Mujer. Trátase dun discurso enmarcado dentro dun debate moito maior e máis antigo, coñecido como a disputa das damas. Esta discusión, que xa viña desenvolvéndose dende a Idade Media, foi protagonizada pola intelectualidade universitaria europea. As ideas que apareceron ao longo da disputa das damas regularon as visións e roles de xénero durante varios séculos ata rematar no XVIII coa aparición das vindicacións de autoras feministas como Mary Wollstonecraft ou Olympe de Gouges. E que dicía o Padre Feijóo? O seu discurso foi polémico por equiparar en intelixencia e dignidade mulleres e homes e por reivindicar para as primeiras o acceso ao coñecemento científico que xa tiñan os segundos. Para Feijóo, a muller non tiña menos talento intelectual que o home, o que tiña eran menos noticias do mundo. Pero, ollo, podemos dicir que Feijóo era propiamente feminista? Non podemos afirmar tal cousa. O modelo explicativo de Feijóo, cartesiano, responde a un enfoque androcéntrico. Non considera a muller, como facían moitos misóxinos contemporáneos, como un ser maligno. Para el, a maldade ou bondade da muller dependerá de como inflúa nela o home. Como vemos, a muller non é centro de si mesma, é un satélite do varón. De feito, Feijóo pensa unha complementariedade dos sexos en que a muller segue quedando recluída ao ámbito doméstico, deixando reservado aínda o espazo público para o home. É dicir, o do poder e da toma de decisións políticas. Non obstante, si podemos dicir que Feijóo, sen ser un pensador moderno, é un renovador do pensamento do seu tempo. O seu discurso da defensa de la mujer sería a semente de textos feministas como os de Josefa Amari Borbón. É por ese carácter avanzado polo que Antolín Faraldo idolatra o Padre Feijóo. Pero Faraldo, pensador moderno, si vai un paso máis alá, cualifica as mulleres de escravas e sentencia que a verdadeira civilización deberá liberalas. Cando non todos os membros da Academia Literaria a que pertenceu Antolín estaban a favor dos dereitos da muller e seguían empurrando ao ámbito doméstico, Faraldo alababa a organización política do pasado celta de Galicia, onde as mulleres tiñan voz pública, unha voz feminina que Faraldo pretendía recuperar para as asembleas e discusións da súa época.